Bueno, chegados a este punto, ahora vamos a unir as patas con un nó enrollado que xa fixéramos da outra vez. Ustedes aí no apunte, collemos así, damos a volta, apretamos, outra volta, apretamos, vamos envolvendo, vamos envolvendo, vamos envolvendo, metemos por la laza que hai aí, e tiramos do fío. Levamos esta mitad máis ou menos e logo tiramos dos dous. Vale. Cortamos. E agora cortamos todos aproximadamente sobre unhos 4 centímetros máis ou menos. 4 centímetros. No, ahora xa en esta parte vamos poñerlle os ollos, que neste caso escollí uns botós dunha camisa, porque todo o mundo ten por aí botós, porque a valores non é fácil que teña todo o mundo, pero si botós. Entonces o que fago é primeiro os presento aí, onde saber onde teño que pegar, vale? E os pegamos, collemos pegamento por detrás, un pouquiño, tirades así con un palillo, collemos outro. Tamén se poden coser se queredes, neste caso a mí é máis rápido para facer isto aquí, vale? Pero se queredes podes coser, poñerlle unhas abalorios como ali. E bueno, xa temos o noso chaveiro feito.